Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. É ben sabido que as e os poetas posúen unha sensibilidade especial, ademais de un grande dominio da palabra. Pero esta sensibilidade se fai patente en Olga Novoa de un xeito moi especial, que nos transmite esa paz que nestas datas tanto precisamos. Hoxe terei o pracer de poñer voz ao poema Mamá, todo está oscuro, que Olga regálanos no número 18 da nosa revista Nós, a xente do redor. Mamá, todo está escuro. Perdemos pelo curto camiño o bastón da seguridade. Foise a man que nos limpaba os ollos coa súa pel suave. Foise de súpeto esa doce voz. Quedounos a vida amarga, roubáronnos o seu acougo, lincháronnos sen unha bala. Desapareceunos a chave da porta dos nosos mundos. Non atopamos o que calme o mar de choros profundos. Só podemos berrar de impotencia como dar acougo aos días grises ao ver pasar as estacións sin ti. Hai moitos momentos tristes. Ao ver a túa cadeira baleira percibimos a súa soidade. Como encher o teu baleiro? Como curar a ferida que me invade? Xamais pensase no efémero da vida, nin na dor dun último alento. Nunca máis me deixará a negrura da túa morte cravada no meu peito. Estrañamos os teus bicos, deixáchenos un gran oco. Ao perder os teus mimos, mamá, perdémolo todo. Só nos conforta pensar que estás ben aí arriba, descalza para camiñar, pisando as nubes brandiñas. Voaches chea de amor, con bicos dos nosos beizos. O malo é que nos quedamos coa dor dos teus silencios. Grazas, Olga.